A pregunta é a máis creativa das conductas humanas. Como medrar coa confianza de que o futuro é un lugar cheo de oportunidades? Como facer dunha profesión unha ferramenta que transforme a nosa vida? Como coñecer os segredos que agardan tras unha boa iniciativa empresarial? Como ser tecnoloxía, ferramenta, man, cerebro? Onde atopar un espazo no que aprender, imaginar, experimentar e prosperar sexan sinónimos de innovación e eficacia? Queremos ser resposta, queremos ser solucións, porque somos unha porta aberta ao futuro. Somos Fórum Carballo. Unha iniciativa que reúne todo o concerniente á formación, o emprego e a promoción empresarial nun espazo único. Un proxecto arquitectónico con máis de 7.000 metros cadrados que materializa a esencia do deseño conxugando equilibrio, funcionalidade e innovación. Un investimento de gran importancia en instalacións, equipamento e maquinaria de última xeración. Unha ampla oferta de especialidades formativas axustadas á demanda do mercado laboral. Un espazo de encontro para empresarios, emprendedores e autónomos. Un proxecto referente en Galicia. Fórum Carballo, unha resposta intelixente. Unha aposta no futuro. Fórum para todos. Proxecto cofinanciado por Fondos FEDER.